Ola, son Lara Domínguez Araújo, dou clases de interpretación na Facultade de Filoloxía e Traducción. A miña área de investigación é a interpretación, porque me dediquei durante moitos anos a interpretar en congresos e conferencias e agora investigo sobre didáctica da... Ya está, agora sí, é verdad, agora vai a última, vale? Sí, perdona. Non cortas, vale. Ola, son Lara Domínguez Araújo, dou clases na Facultade de Filoloxía e Traducción e a miña área de investigación é a interpretación. Gústame moito, especialmente, tender pontes entre a interpretación, a psicoloxía e outras áreas afíns que teñen moito que achegar á nosa disciplina. Se te interesa este tema, Ilingua é o teu lugar.